chandesa de queixa caneve, que hai moitas cousas que hai que pensar un pouco, que espero que unha agrupación como esta posibilidade de traballo podamos dar respostas máis adecuadas e que estas cousas se eviten. Pensar que isto é simplemente trasladar a resposta que se pode dar nunha cidade a un ambiente, a un contexto que non é adecuado. É dicir, aquí habría que facer outra cousa se se quere tratar de protexer a xente maior que vive aquí. Pensade que destes 218 maiores, cando vamos a mirar as tarxetas sanitarias, pois son só 170, é dicir, que se hai algún que xa non está realmente residindo aí. Iso pasa con moito. Nos na planificación atendemos moito máis a onde están as tarxetas sanitarias da población que a propia población censada. Tiña aquí isto xa para concluir en positivo, é dicir, creo que de todas formas temos máis posibilidades de éxito na xestión do declive demográfico e envellecemento que en condicionar a propia dinámica de crecemento. Eu creo que temos máis posibilidades. Hai unha oportunidade que unha nova economía ligada ao envellecemento, novos desenvolvementos en distintas áreas de investigación, enfermedades crónicas, novas áreas de crecemento de negocio, e hai un novo contexto para a cohesión social e que debemos de traballar neso, valorar máis o traballo a través de máis emprego, unha vida activa máis longa. Sei que isto cada vez que o digo sona fatal, a xente que está a punto de retirarse, quere retirarse, que teña unha jubilación, pero para asegurar esa jubilación para todos, pois hai que dar un pouco unha idea, hai que conseguir convencernos de que efectivamente a esperanza de vida cando se fixou dos 65 anos como edade de retiro eran 3 ou 4 anos máis, e ora en media en libre de discapacidade son 25. O sistema o cambiamos en unha dirección ou en outra, pero senón é complicado. E hai cousas que efectivamente van a permitir ese maior recoñecemento das persoas maiores na sociedade. Isto é todo o que os quería contar, que vedes que fui moi disciplinado e vou na liña de investigación e non vos contei nada de quen somos, que somos basicamente economistas, pero de 7 disciplinas, de hecho, áreas de conocimiento diferentes. Pois nada, moitas gracias. A verdade é que non queda tempo para preguntas porque xa se fixo. Unha pregunta máis importante. E así intentamos cumplir o... Moitas gracias. Mira, agora damos un xiro adrede para que vexades os plurais que somos, e o profesor Elías Torres da Facultade de Filoloxía, que se dedica ás ciencias humanas e aos estudos culturales complexos dun grupo que se chama Galabra, que xa en si mesmo é unha agrupación pluridisciplinar, vai nos falar de comunidade local, relacións intercomunitarias, cultura e territorio. Queda unha intervención máis sobre cuestións patrimoniais e despois facemos un pequeno descanso e hai un café previsto na cafetería. Bos días. Eu represento a un dos grupos que chegou máis tarde a esta agrupación. Non tivemos nunca moitas dúbidas de que este era o noso espazo, e se algunha tivésemos xa coas presentacións anteriores está máis que diluída. Eu non fixen preguntas porque máis que nada teria que facerlle ás colegas que antes interviron solicitudes ou demandas de achegas, de axudas. Somos un grupo fundado, montado na Facultade de Filoloxía hai bastantes anos, e penso que a razón de ser fundamental da nosa actividade actual ten que ver con preguntas que nos fomos facendo sobre, por un lado, as posibilidades que nos tiñamos de facer cousas e por outro, a relevancia que podíamos intentar desenvolver. Felizmente non somos nada do que, ou boa parte do que fomos en orixe, porque, como terei a oportunidade de mostrar, pois fomos evoluindo, eu sei que para ben, e somos sempre, e a min isto, xa sei que ás veces pode parecer precario, a min agrada, somos un grupo en transición que está intentando buscar, pensar, porque creo que este
alén das sinerxías que podan desenvolverse, poder saber preguntar, non? A investigación é un modo de pensar, non? E consecuentemente de actuar, pois é o noso principal valor como agrupación. E debo dicer que polo que a mí respeita e polo que a nos compete, pois a satisfacción é absoluta, mas como é infinita, pois será máis, non? A nosa orixe é finais dos 90, en 2000 constituímos un grupo que xa se denominaba sistemas culturais, non é banal isto, porque nos viñamos dos estudos da literatura, esta era a nosa orixe, pensando a literatura de outra forma, e agora mostrarei, porque con algunha indisciplina que en xeral nos caracteriza, pois colocarei algúns aspectos que poden ser de algún relevo para explicar tamén o que facemos e o que intentamos facer. Éramos, e somos, na parte de filoloxía, xente dedicada ás comunidades de nós chamamos galego e no mundo se chama lingua portuguesa, e a partir de aí pois fomos desenvolvendo un traballo que se centrou na cultura entendida como ben, como algo que as comunidades posúen e como ferramenta, como formas, por tanto, de organizar a vida, de clasificar, de intervir ou como elas evolúen no mundo. Ese é o noso conceito de cultura, que non é un conceito ligado, ainda que ten que ver coa produción cultural, nin ten que ver, ainda que tamén está dentro desa concepción co patrimonio, sino sobre todo como as persoas se interpretan a si mesmas, ben, clasifican, en fin, funcionan no mundo. E iso está vinculado a cuestións como cohesión social, como sustentabilidade identitaria, como evolución cultural, isto é un elemento fundamental. Probablemente os maiores contributos que se teñen feito en termos de cultura veñan da bioloxía e das análises en determinados espazos da bioloxía, de desenvolvemento comunitario, etc. Deste ponto de vista pode entenderse por que estamos tan gratos aquí nunha agrupación destas características. Hai algúns principios xerais sobre os quais dentro desa evolución nós queremos tamén reflectir a questón da ciencia e da investigación factível, aquilo que é relevante e pode facerse, e un conceito que estamos traballando, o nome non é o mellor, como non temos outro, pois por agora utilizamos este, que é de responsabilidade social investigadora, é dicir, entendido isto como a incorporación ao propio proceso investigador e a propia definición dos obxetos de estudo e dos obxectivos coas comunidades afectadas ou interesadas, e non só en termos de divulgación de resultados, sino de compartir tamén todos os procesos, as análises que de aí podan derivarse e tamén as novas preguntas investigadoras que podan surgir. Isto para nós é importante. Pero isto ten implicacións nunha investigación con fins sociais, probablemente en moitos ámbitos isto va de súa, ou pode parecer obvio, non noutras moitas áreas. A questón da transferencia de resultados que nos entendemos non só en termos de pura divulgación ou de relación con outras entidades investigadoras, sino tamén fundamentalmente coa atención a questões de emprego, Spin-off, por exemplo, dese momento, temos algunha experiencia neste sentido, e, por tanto, unha intención de influenciar tamén en políticas públicas e no emprego dos pontos de vista con os que nos traballamos, un traballo de análise e definición de investigación, como digo, con esas comunidades afectadas ou interesadas, e a posibilidade de realizar propostas de análise e de aplicabilidade. Ben, como despois terei a oportunidade de comentar as nosas líneas de investigación, eu creo que se sintetizan nesa idea de comunidades, cultura e territorio. Intentaremos machacar un pouco máis dentro da agrupación a idea de cultura tal como aquí a entendemos, non? Tentando unha resposta o máis consiliente, o máis integradora posible. A mí pareceme que isto é unha das grandes máis-valías dunha agrupación destas características, a posibilidade que poda ter de dar respostas unificadas, consilientes, dunha certa unificación do coñecemento a fenómenos complexos. Iso ten que ver con iso, coa cohesión e benestar das comunidades, coa sustentabilidade identitaria, coa afectividade identitaria, é dicir, coas decisións que as comunidades toman por razóns non racionais, non do ámbito racional. Esta aí a cuestión moi importante tamén, depois rapidamente pararei nela, de narrativas, imaxes e prácticas culturais, cuestións que teñen que ver con, dentro deste conxunto de orientacións ao mercado, procedentes dunha certa interpretación do que é a comunicación, do que é o marketing,
en que cultura, análisis e decisións se complementan e son parte dese mesmo proceso, que tamén ten implicación pois, en aspectos como o turismo ou a xestión de recursos por estes dous casos. Non? Dentro desas líneas de investigación, por sintetizalas tamén, nós traballamos cun conceito incipiente que creo estar desenvolvendo, que é a cuestión da narrativa e da comunidade. Na medida en que son as narrativas as que crean as comunidades. Isto é un pouco escandaloso, intentarei por agora algún tipo de exemplo, pero podemos coller, por exemplo, o caso de Stonehenge, non? Estes de 3.500 anos, estes grandes monumentos funerarios, que na análise marxista clásica, e eu reclámome en parte marxista, non sei se clásico, deste ponto de vista, pois habería, e sei que dicer isto nunha facultade económica, en fin, isto xa é gravísimo probablemente, a idea de que existirían, pasado do nomadismo ao sedentarismo, pois ideas que conducirían a unhas relacións económicas que son, despois que dan, por tanto, lugar a relacións políticas, esas relacións políticas ou de polis, de comunidade, darían lugar a elementos de narrativa sobre a propia comunidade, religión, etc., e que despois darían lugar a símbolos. Por tanto, Stonehenge sería a última fase do asentamento desa comunidade. Ben, poño este exemplo porque, non sei pronunciarlo ben, non coñezo ben o turco, o Göbekli Tepe, é un xacimento que ten 3.500 anos antes que Stonehenge. E aí demostrouse que esa non era unha comunidade nómada, que non era unha comunidade sedentaria, sino nómada. E que, por tanto, foi o símbolo, a narrativa sobre a comunidade que constituiu un emplazamento, ese emplazamento deu lugar ás relacións políticas e deu lugar ás relacións económicas. Sexa isto universal ou non, que non está en xogo esta cuestión, con isto que queremos comentar é precisamente que as narrativas xeran as comunidades, o que as narrativas non son textos literarios, son, ni moi fundamentalmente, son cantigas, son leis, son a paisaxe, son os dados que acabamos de ver, que xeran narrativas e xeran comunidade. A comunidade defínese en función e en virtude dese tipo de elementos. Aquí hai un campo que a nos parece fértil de traballo e, obviamente, como pode ser deducido, dunha fortísima interrelación dentro dunha comunidade como Beta. Está a questón da relación cultural comunitaria, cultural no sentido que comentamos, das persoas co seu medio, a comunidade e o seu medio, a identidade e as relacións culturais, sempre deste ponto de vista, a questón da preservación ambiental e a identidade cultural, unha idea que, en fin, é incipiente tamén de que diversidade biolóxica ten que ver con biodiversidade cultural, e aquí hai bastante traballo por facer, sempre insisto moito nese conceito de cultura para non distorsionarlo con outros, e dese ponto de vista tamén, análise de socioecosistemas, análise desas relacións bioculturales, de como as persoas se relacionan co seu medio e quais son as ideas coas quais se relacionan co seu medio dese ponto de vista. Tamén questões das relacións interculturais, eu aquí serei sintético, somos un grupo moi pequeno, aínda que intentamos traballar en varias direccións. Aí a questón da diplomacia cultural cobra tamén un papel importante, como saben, isto do soft power, etc., na medida en como as comunidades se relacionan con outras a través de elementos en que pretenden influenciar na súa imaxe e nas súas prácticas, non a partir de decisións militares ou de decisións de imposición, e si de formas de relación cultural que permitan fluxos e que teñan como consecuencia tamén benestar ou beneficios para determinadas comunidades. E iso nesa relación tamén con visitantes, esa relación do local co visitante, e aí aparece, por exemplo, a cuestión do turismo e a relación coa comunidade local. Trouxen aquí sí a lista dos que somos, porque me parece relevante comentar que éramos uns individuos de filoloxía, que nos pasamos a ver a questón da cultura e a cultura nestes termos, e claro, tivemos a fortuna de poder aliciar, que esta é unha palabra así, en fin, de provocar algún aliciente noutros colegas que, claro, hoxe constituímos un grupo, creo que dunha riqueza para nós moi importante, e que tamén creo que se representa ben en termos micro do tipo de sentido que unha agrupación tan promisora como esta ten. Pois aí hai persoas, como se pode ver
da Politécnica Superior e Enxeñaría, teño que aprender isto porque saben que mudou de nome uns cuantos días e hai que fixalo ben, cuestión de persoas da economía e persoas da filoloxía. Este é o núcleo que está hoxe na Universidade de Santiago, pero nós temos a fortuna pois tamén de ter pequenas relacións, algunhas das quais están consolidadas en termos nominais tamén. Hai dous grupos, Galabra, unha Universidade do Miño, que nos contribui moito na área sobre todo do procesamento de linguaxe natural e traballo con grandes corporas de lingua e tamén con imaxes, e un pouco máis parado, mas en todo caso activo, da Universidade Federal de Goiás, tamén nestes momentos pois con persoas procedentes da filoloxía e da historia. E aínda que temos unha rede máis ou menos modesta, hai investigadores asociadas directamente ao noso grupo pois noutras universidades, pois na en Porto Alegre, pois na Nova de Lisboa, ou tamén, pois, no caso da Universidade da Coruña, vinculado ao grupo de estudos territoriais. Por citar algúns traballos en curso, vou me referir só a un proxecto iso sobre narrativa, sobre discursos, imaxes e prácticas culturais na comunidade local da cidade de Santiago en función dos visitantes. Esas 4 procedencias, Galicia, Estado Español, Portugal e Brasil, están en función da potencia que teñen. Portugal é o país emisor, ao menos no ano de inicio europeo, de principal chegada a Santiago, Brasil o extraeuropeo, Galicia, España. Son algúns das áreas e de traballos e líneas en curso. Eu vou me referir de maneira xa moi sintética a este traballo sobre discursos e imaxes, onde se fixan as macronarrativas da Igrexa Católica, as internacionais, e hai, por sinal, un texto literario que ten un alcance internacional notable, como despois podemos ver, e para simplificar o tipo de cousas que estamos facendo, traballamos cun corpus documental desde 2008 que recolle literaturas, guías de viaxes, diarios, filmes, documentarios, blogs, e un corpus de inquéritos a visitantes, a comerciantes e a propia comunidade local. Preguntas de moi diferente tipo, desde que tipo de libros referen, para saber en que medida esas narrativas poden influenciar nas prácticas culturais, como, por exemplo, imaxes previas actuais que se teñen sobre neste caso, sobre a cidade, de que este é un elemento extendido para nós, debemos estendelo a outros elementos do Camiño de Santiago, tanto da parte do Camiño francés como portugués, ou, por exemplo, por casos, simplemente, pois, en que mencións gastronómicas máis frecuentes teñen segundo países. E nós isto vinculamos precisamente ás narrativas, é dicir, aos modos en que as persoas interpretan unha realidade e por porlles un caso. Vexan o extraordinario, non vou facer a explicación por se acaso, pero que persoas que coñecen Santiago probablemente saberán explicar ou saberán deducir que si están tan interesados os brasileiros na torta de Santiago, que é a que máis, probablemente que non están moi interesados en gastronomía e están máis influenciados por certas prácticas sociais que se producen na propia cidade. Ben, este é unha anécdota para explicar este tipo de elementos, non? Hai, si, o tipo de inquéritos que buscamos é os perfis de visitantes, de comerciantes e de ciudadanía. Son inquéritos, eu creo que un traballo de campo exhaustivo e bastante forte que nos poderá permitir, e isto é dunha presentación que fixemos a comunidades de veciños de Santiago, con quen traballamos tamén, pois isto o que cuestións que se pretendemos en razón aos visitantes ou ao mundo do comercio e dos servizos. Os visitantes foron 2.150 inquéritos ao longo dun ano. Estes son 400 e algo máis a diferentes tipos de comerciantes, en que se preguntan, en fin, todo este conxunto de ítems, e a 929 da área metropolitana, en fin, particularmente Ames e Teo, e sobre todo da cidade, pois este foi os elementos que se preguntaron a esta comunidade local. Este é máis ou menos o sentido do que facemos e, en fin, creemos que esta agrupación do noso punto de vista, polo menos, un grande invento para que algunhas áreas, por exemplo, como as que nós podemos representar, encontren un espazo de relevancia, de aplicabilidade e, sobre todo, de aprendizaxe
conxunta para facer preguntas. Respostas tamén temos. Alguna. Aquí sí que temos un espacio para un par de preguntas, polo menos. A complexidade e a diversidade da agrupación vai se completar. Non está de bom. Simplemente para subliñar que concordo completamente que as cousas non existen se non se contan. Ainda que tiñan pedra. Sobre todo Pedro. Non, é que Sí, sí. é así, non? Alguna cuestión máis? Se non, avanzamos. Seguimos con a nosa diversidade. Bueno, pois agora hai outra cuestión que sí que preocupa moito e está permanentemente presente nos discursos, menos co envellecemento, que estará no futuro, pero é unha cuestión que se chama patrimonio, por traducilo, digamos, a linguaxe dos titulares de prensa. Sobre esta cuestión traballan varios grupos, por exemplo, pero desde o Grupo Sin Crisis, que é o de Marco García Quintela, profesor de Historia Antiga, e do Grupo Iacobus, do profesor Monterroso, da Facultade de Historia, van a falar de patrimonio e cultura e decir 3 palabras sobre cultura e economía productiva da Galicia de hoxe, porque creo que non hace falta justificar que a relación nunha cidade que naceu con unha narrativa indemostrable e que sigue A sendo narrativa non é indemostrable, a narrativa é a narrativa. No, a narrativa é indemostrable desde o punto de vista de que queira demostrar que eso é verdade. Pero que é a verdade? Non te Bueno, poñas... pues ya aquí o Marco. De eso non vamos a falar. Es decir, a relación entre a economía e esa narrativa, si está claro en relación con el chama do patrimonio aquí. Aquí nesta cidade. Bueno, mentras o meu compañeiro Juan está argallando o tema, eu penso que na miña presentación intentei achegarme máis ao que era a idea, quero dicir, non tanto presentar o meu grupo como subliñar o interese do patrimonio na definición dunha das liñas fundamentais, unha das 5 liñas que ten a agrupación, inda que un pouco polo que veu das presentacións iniciais vou presentar o meu grupo chamase Sin Crisis, que significa comparación en grego, e a razón da súa constitución ilo tempore teña que ver con moitas cousas menos coa ciencia, pero era o xeito de escapar da influencia dos nosos devanceiros que querían ter unha presión sobre as nosas dinámicas académicas, científicas, etc., que considerábamos que non eran oportunas. Quero decir que son cousas que pasan na vida universitaria, que coñecemos e que levan a dinámicas que neste sentido sí que consideramos que unha dinámica de certo éxito, no sentido de que somos grupo de referencia competitiva, temos nosas filas 4 desafortunadamente 3 agora, porque unha xa conseguiu un contrato, 4 postdoc xuntas, un Ramón e Cajal, outro que nos lo negaron por presións de certos sectores do departamento dos que queríamos precisamente escapar tradicionalmente, etc. Quero decir que máis ou menos funcionamos, pero insisto, non é tanto presentar o grupo como as liñas de patrimonio. E tamén quería un pouco na idea que dixo Elías suliñar unha cousa, como aprendemos, como, digamos, xa na nosa agrupación xa fixemos moitas cousas xuntos, pero como ao ver estas presentaciones creo que todavía hai un longo recorrido por facer, como temos que pasar de constituir unha serie de, digamos, grupos de cámara, pequenas orquestiñas de tal, a constituir unha orquesta sinfónica baixo a dirección dos nosos amados líderes María e Tito, digamos, a disposición que eu penso que a maioría dos
dos integrantes, dos que nos imos coñecendo, estamos dispostos a perfectamente a sintonizarnos nesa nova orquesta, que vai a ser difícil, ninguén o nega, pero non é por, digamos, o problema non é a dificultad, senón, creo, a vontade de superar esa dificultade de compoñernos como esa orquesta sinfónica que creo que debemos e pretendemos pretender ser, non? E insisto, eso será cando as cousas que vemos que como ideas cruzadas que imaginamos agora as cristalicemos en novas liñas, novas propostas, novas ideas, novos retos, non? Aterrizando no que nos trae que é o patrimonio, o que quería subliñar, a primeira idea é a dificultade da definición. Fixadevos, por exemplo, poño aquí en contraste dúas cousas estrictamente contrapostas, como o patrimonio que está no artigo na Constitución Española, do 78, e un artículo específico que dice que os poderes públicos garantirán a conservación e promoverán o enriquecemento do patrimonio histórico, cultural e artístico dos povos de España e dos bens que o integran, calquera que sexa o seu régimen xurídico e a súa titularidade. Non o define, dá por defeito que é algo que hai que protexer, que é importante, etc. Pero o que é o que está en dúbida. Dous colegas, Felipe e David, nun artigo, traballan moito sobre isto, tratan de explicar ou dar unha definición dun punto de vista máis, diríamos, reflexivo, filosófico, teórico, como el patrimonio en español se puede comprender como la huella de la memoria y el olvido. Puede parecer muy poético, pero es muy real. Esa huella la comprenderán el conjunto de los productos de la actividad humana y sus restos intencionales y no intencionales, tangibles o materiales, intangibles o imaginarios, que representan los procesos históricos y sociales que obtienen su sentido de estos y que al tiempo son resignificados por ellos al introducir sentidos nuevos o ser renegociados, esto es, los propios procesos de patrimonialización. Bueno, isto hai que darlle unhas horas para entrar ao fondo da definición, pero que é real, que constame que estes compañeros, que estes colegas o fixeron, pero eu que quero un pouco transmitir é a idea primeira do contraste entre as formas de definir, imos decir, institucionais, oficiais, legislativas, e despois as dificultades epistemolóxicas, disciplinares, etc., que están implícitas no término de patrimonio. As dúas cousas son igualmente reais, e o patrimonio ten que desenvolverse entre, ou digamos o traballo sobre o patrimonio, ten que desenvolverse entre esas dúas escollos, entre esas dúas realidades. Bueno, simplemente por prolongar a idea institucional, bueno, temos unha lei recentísima do 16 de Patrimonio Cultural de Galicia, un tema perfectamente transferido a partir da definición da Constitución, é unha cousa que arranxase aquí, digamos, non hai dúbida ao respecto, digamos, o que corresponde ao patrimonio do Estado e ao Museo do Prado, non sei se dúas ou tres cousas máis, pero pouca cousa de feito, digamos, no que é a vida cotiá, pouco que nos afecte a maioría dos galegos e dos investigadores, etc. Esta é unha definición máis elaborada, por suposto, que dá de Patrimonio Cultural de Galicia, a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, pero outra vez insisto no contraste entre, digamos, a definición epistemolóxica, etc., e a definición, digamos, máis legislativa, normativa, etc., como dúas realidades. Despois, presento tres ideas. A primeira é, digamos, este contraste, estas dúas formas de achegarse dentro dunha dinámica de acción institucional ou de acción académica. E o segundo punto é a idea, a cadea do valor do patrimonio. O patrimonio non é unha cousa, o patrimonio é un proceso que de ida e volta en donde interveñen distintos factores, axentes sociais e institucionais. O proceso vai de identificación porque isto, que sexa, é un ben patrimonial, hasta a recepción, o feito de que, digamos, o saber común da comunidade, da sociedade implicada, o acepta e o recibe como tal feito patrimonial.
Entón, bueno, pues hai identificación, documentación, significación, avaliación, conservación, circulación, recepción, cada ítem distos exixiría unha conferencia que, por suposto, xuro vos, non a vou a dar. Pero, simplemente, bueno, tarefas de identificación, aquí están Lolo e César mirando un petroglifo no norte de Lugo. Os axentes que identifican o patrimonio poden ser moi diversos, dende particulares porque sí, aficionados libres, a propia administración na súa xestión, profesionais libres ou enmarcados en cadros institucionais, etc. Calquera pode ser un axente de decir isto é patrimonial, digamos, por lo menos ter esa iniciativa identificadora. Despois, o proceso, polo que esa primeira identificación se convirte nalgo trascendente ou queda en algo meramente anecdótico, é un proceso social, insisto, social, non é un proceso científico, donde nese proceso social a parte disciplinar, a parte científica xoga un rol, pero un rol, non un todo. O tema de identificación, neste caso estás excavando un esquelete no castillo de... como se chama? Non, Pambre. A documentación sí que xa ten un componente máis de traballo técnico, disciplinar, etc. Non todo o mundo está capacitado para facer as tarefas de documentación, aunque ainda as de identificación sí. Aquí, simplemente para subliñar como a documentación non só, digamos, debe ser completa. Aí está Luis da empresa Terra Arqueos explicando a sedimentación que hai entre as murallas do Castro de Baroña, o Castro de Baroña, por se non o sabedes, e unha serie de compañeiros mirando o ceo, porque tamén hai o patrimonio celeste, o estado do ceo, que é moi importante. É importante, falouse moito de paisaxe, etc., pero enténdese moitas veces o paisaxe como paisaxe terrestre, pero temos que pensar tamén na paisaxe celeste. Temos moitas historias, unha arqueoloxía da paisaxe, pero non temos unha arqueoloxía do tempo, unha arqueoloxía do ceo, e que existe culturalmente. O que pasa é que, dende que Edison inventou a bombilla, a nosa cultura olvidouse do ceo, e, sin embargo, estaba perfectamente presente no pasado, estaba perfectamente presente nas percepcións. Como reto e como comentario tamén a todos os compañeros que fixetedes todas as cartografías, sobre todo Eduardo Rubén, temos a costume tamén de ter as percepcións cartográficas dos deuses os dos generais. Vamos a facer as percepcións cartográficas da xente da pé, dos soldadiños, dos que cultivan os deuses, etc. E vamos a mirar as cousas de outra maneira, non? Tamén é importante a significación. A significación dase porque temos unha narrativa. Fixadevos, está escollida por eso, tamén para ti, Elías, que decía Elías, é porque un espacio baleiro, non, é un sitio onde está cheo de petroglifos, e o que está facendo Yolanda é a presentación xeral da paisaxe dos petroglifos, creando unha narrativa para explicar, porque iso que parece que non é nada, resulta que está cheo de sentidos, non? Como facemos o tema da avaliación, por que é importante unha cousa ou outra. Aí tedes, por exemplo, Celanova vista desde o Castro de Castromao, con o primeiro plano dunha granxa de polos. Quero dicir, como se significan as paisaxes, as utilizacións, etc. Bueno, isto se encadra co que decía antes sobre o tema da casa da residencia de maiores, como se excavan e se poñen en valor cousas que despois quedan baleiras, como debemos achegarnos e plantexarnos cousas de xeito totalmente distinto. Tamén conservación, a dimensión aplicada das disciplinas é fundamental aquí. E aquí entran, por exemplo, todas as disciplinas estrictamente científicas: química, biología, inxeñerías, arquitectura, etc. Todo isto ten que ver con patrimonio. Non está estrictamente na nosa agrupación, algunhas destas disciplinas sí, pero non todas, pero para entender tamén a esa diversidade. E por que entran en xogo unhas disciplinas e outras, e tamén subliñar outra vez a acción social e institucional
institucional, cando definíamos a liña de patrimonio, por que se escava este castro e non este outro, por que se restaura esta iglesia e non a de Meixalá, iso todo vai a depender fundamentalmente de interaccións sociais, institucionais, políticas, etc., donde os elementos irracionais son extraordinariamente vixentes e o seu estudio pode ser un factor de racionalización que nunca pode ser, decir, digamos, un racionalismo, como decir, imperativo, sino un elemento máis no debate que inevitablemente implica a outros interlocutores que teñen outras racionalidades, tan racionais, vamos a decir así, como as que queramos, e por fin a recepción, o traballo feito, como se presenta o público, etc. Neste sentido, é un docu-web que fixemos no grupo que se chama Lumen Auga, é unha presentación global do patrimonio do Concello, da parroquia de Santa Mariña de Augas Santas, cos elementos simbólicos, arqueolóxicos, etc. E demais. A proposta de Beta Plus, aforra, eu penso que quizás un reto sería convertir esta redacción en algo máis, inda que digamos o mismo, en algo máis lixeiro, vamos a decirlo así, porque foi o resultado de consensos, de búsquedas, de tal, de non deixar nada de lado, de comprimir, etc. Pero ao final de iso, pues, quizáis darlle unha voltiña máis e facelo máis digerible non estaría mal. Pero o que quero subliñar é a cadea de valor de patrimonio e como na definición dos distintos pasos que compoñen a cadea de valor de patrimonio inciden institucións, acción social e definición e accións disciplinares, cada unha coa súa lógica perfectamente lexítima e perfectamente diversa, e que a cuestión é saber sintonizar esas tres lógicas distintas, sabendo que hai un componente de conflicto, pero de conflicto que non hai razón para non saber resolver razonablemente, vamos a decir así. Desglosei máis ou menos a redacción da proposta de Beta Plus, está á dereita en negrita, e como teñen implicacións disciplinares, un pouco simplemente para subliñar como nesa redacción implica que estamos presentes moitísimos dos grupos aquí presentes, e precisamente nesa idea de pasar da orquesta de cámara a sinfonía, a orquesta sinfónica, como arranxándonos e traballando tal, pois podemos definir algo realmente diferente e sintonizado, vamos a decirlo así. Por exemplo, na redacción estaba a dimensión socioeconómica do patrimonio, tal, xeografía, economía, turismo, desas cousas se separaron, preservación activa, as disciplinas científicas, entre comillas, en dimensión aplicada, un instrumento de reequilibrio social, comunitario e de identidade, perspectivas humanistas máis ou menos tradicionais, se queredes con miñas, identidade, coñecemento do seu, as cousas que falaba Elías foi un momentiño, novas propostas, iniciativas de empresas turísticas e culturais, etc., novos nichos de empregos, novas tarefas de formación, solucións axeitadas para a xestión patrimonial, relación con agentes sociais e institucionais, etc. Penso que, digamos, esta forma de velo, como, insisto, na redacción da proposta, ainda que, insisto, que pode ser mellorable, cando traballei, dime conta que disto pasa isto. Bueno, e simplemente a terceira idea é un exemplo. Saiu dunha maneira, pareceme, extraordinariamente interesante, inda que non o suliñou a presentación de Eduardo, a singularidade de Ourense, nos mapas que puxo, chamoume moito a atención como as cores eran significativamente sempre diferentes en cada caso para a provincia de Ourense. O exemplo que se puxo tamén antes de Chandresa de Queixa é aquí, bueno, unha poboación, estes datos os coñecedes seguramente mellor que a min, eu simplemente os traballei para unha presentación, pero unha poboación en declive neto, e as tendencias son todavía máis graves. Deses 330.000 habitantes, un tercio están xubilados e outro tercio vive na capital, na Ourense cidade, e as tendencias son a crecer. Ourense cidade é a tasa de envellecemento, sin embargo é un 24% da superficie de Galicia, mentras que a poboación é un 12%. O PIB en datos de 2008,
seguro que podense actualizar, pero penso que non serían moi diferentes, coincide aproximadamente coa poboación, un 12%, e, sin embargo, a tasa o porcentaxe do turismo no PIB da provincia é un 7%, quero dicir que simplemente con que se puxera ao nivel do conxunto de Galicia tería que crecer o doble. E por que subliño estes casos? Porque o que ten, sin embargo, Ourense é unha riqueza patrimonial absolutamente increíble, xa sin entrar nos temas polémicos ou de debate que podíamos indicar antes, digamos, de elementos recoñecidos. Por exemplo, o número de igrexas prerrománicas que existen en Ourense é casi equivalente ao que existen no resto do Estado, por decir algo. Castros, restos romanos, epigrafía, restos visigóticos, o que se queira, prácticamente o que se queira está aí. Entón, o reto aí é, insisto, Ourense sería o microcosmos do que pode expandirse o conxunto de Galicia, porque, digamos, é o núcleo, como incluso en España tamén se ve, como o libro este recente de Sergio del Molino, de España vacía, incide tamén no tema de outro xeito, etc. Como o reto sería convertir esta riqueza extraordinaria patrimonial en riqueza real, contable, definible nos termos que utilizados os economistas, etc. Aquí remato, non sin decir outra cosa, tamén polo de Ourense, quizás sería un laboratorio tamén de subliñar estas singularidades que detectamos en distintos aspectos, por que non decilo, coa situación política singular tamén da provincia e como incide o esquema institucional e de poder da provincia precisamente nestas singularidades espaciais e territoriais que estamos comprobando e dentro da dimensión tamén de boas xestións, etc., que estamos... Se me cae. Temos que apurar un poquinho porque vai facerse a roda de prensa nun momento. Brevemente, que para o que teño que decir, supoño que chega. Por ese mismo motivo, quitei boa parte do texto que viña na presentación. Fago primeiro unha presentación moi breve do grupo de investigación, porque quizais con Marco e con Elías sexamos os máis estranos dentro do conxunto. Nós somos un grupo de investigación de historia da arte, especificamente historia da arte moderna e contemporánea. Somos un grupo a carón do envellecemento con fecha de caducidade. Dos 9 membros que estamos vencillados á universidade de un xeito máis ou menos fixo, 6 están por arriba dos 60 anos, por tanto, vamos a dentro de 5 ou 6 anos estamos todos moi asustados. Somos un grupo que non quere deixar de ser un grupo de historia da arte, é onde nos reconhecemos, pero si somos un grupo que temos unha visión moito máis aplicada, moito máis práctica do que debe ser a historia da arte de cada sociedade actual. Non tanto en termos económicos como en termos de factores socioculturais, que é onde nos podemos traballar. A expectativa, por lo tanto, vai dende traballos en proxectos vencellados coa historia da arte no mundo monástico, no mundo conventual, a relación con redes de investigación, con Marco, con xente de Lugo, con xente da Universidade de Coruña, e incluso participación dentro de centros de carácter nacional e internacional, como Ceiba, que traballa sobre o barroco iberoamericano, e con Portugal, concretamente, coa Universidade de Porto. Ben, eu si vou intentar terme basicamente o que se nos pedía tamén, igual que Marco, que é a continuación do que é o patrimonio, pero en este caso si vou ir un poquinho máis á definición. Hai dúas imaxes, vou a poñer simplemente 6, polo tanto, non son moitas, que poden ser ilustrativas de algún xeito. Estas dúas imaxes son do momento do Holocausto de Eisenman en Berlín, na plaza. Eisenman negase sempre a decir ou explicar que significa o monumento. Deixa un pouco esa idea aberta de que o monumento pode ser explicado e interpretado por calquera.
seguramente se vos pregunto, algún dirá, pois eu vexo un paisaxe, ben, eu vexo un montón de tumbas, tamén, pero é curioso porque se ti lle preguntas a un berlinés, o que che vai a decir é que ve o Berlín da Segunda Guerra Mundial, porque é transitable polo medio, e o que se ve ruidos, xente que aparece e desaparece sistemáticamente. Claro, eso leva a unha reflexión sobre o que é o patrimonio. O patrimonio son basicamente, e iso é así, no caso do patrimonio material, obxetos. No caso do patrimonio histórico-artístico son obxetos moi relevantes dende o punto da historia da comunidade científica ou da comunidade que convive con ele. Pero se decimos eso, ao final o que estamos facendo é dicindo simplemente a parte material. O patrimonio, sexa a Catedral de Santiago, sexa a Mezquita de Córdoba, sexa o que sexa, realmente o que é un contenedor de memoria. Esa é a peza clave. Como se alimenta esa memoria sobre os obxetos. Os obxetos existen en tanto en canto exista memoria sobre eles e os significados que sobre eles teñen. Daí que hai tres factores que son fundamentales. Os recordos, a memoria e a historia. Entra un pouco no que decía Elías do relato e da narrativa. O recordo é totalmente subjetivo, ademais o recordo é atemporal, pode xogar saltando dun lado a outro. Eu podo falar con calquera de vos mentando a vosso avó, en vos sentido, por suposto, e saltando a vosso pai, sin ningún problema. E o que fixen foi un proceso puramente selectivo do que eu estou facendo como referente. A memoria é algo máis complexo, a memoria si é social, non é colectiva, e si é construída. Iso quere decir que na memoria tamén somos selectivos, e os relatos que vamos construindo se fan en relación a aqueles que os elaboran. Por iso moitas veces é necesario recuperar outros relatos en paralelos que fagan precisa outra lectura. E por outro lado está xustamente a historia, que inda que pretendemos vender sistemáticamente como obxectiva, non deixa de ser outra narrativa, outro relato. Ben, nese contexto, o patrimonio histórico-artístico forma parte dese relato que temos construído, dese relato no que estamos traballando. Pero sería tamén un error que olvidáramos algo moi importante, que é que ese relato do patrimonio, do que sexa, ten que estar directamente emplazado co territorio. E o territorio xa non é un problema de montañas, de ríos, eso tamén non se moi ben, de costas. É un problema de persoas. O territorio é un territorio cultural, por non decir paisaxe cultural. E o territorio, por tanto, ten esa capacidade holística de recoller todo o que se solapa, todo o que se pon en riba dele. Por lo tanto, esa é a visión que nós temos do patrimonio. Ese é o concepto que realmente debería afectarnos. Por lo tanto, non hai gran patrimonio, non está o Museo do Prado, o Reina Sofía, e despois os museos locais, senón que todos eses museos contribúen ao patrimonio. É de igual valor, as meninas de Velázquez, que un cuadro dun paisano pintado en celeiro. Ao mellor non ten a mesma significación, pero tamén haberá que preguntarlle a que comunidade se lle refire esa significación. A lado disto, hai outro problema moi importante, que son os actos. Porque o gran problema que neste momento está sufrindo o patrimonio é que está asociado con uns actos moi concretos. Un deses actos é a xestión. Claro, e inmediatamente aparece a idea da xestión cultural. Forges o explica moi ben en dúas viñetas que din o seguinte. A primeira, poden ir ao Obradoiro e o ven perfectamente. Que maravilla é el románico. Desde luego, poneros con el balón que os voy a hacer unha foto. E dale. É dicir, o importante é o balón, non o monumento. É o importante a foto, non o que significa o monumento. Na xestión cultural, eso leva a outro problema, que é o de, a ver se o leo aquí, que dice, sobre o... se as gafas son necesarias. Ben, é dun yerno do mestre Mateo, aunque lo que es el plateresco del prerrománico cluniacense, de las dovelas del cimborrio, así como el pantocrato del tímpano, parece inducir a un tardogótico culé. E o resto